Bueno, que, grazas polo aplauso, a ver se despois ao final non hai tomates. A miña charla empeza con... isto funciona. Empeza con esta ilustración que fixo este debuxante da Coruña, que se chama Santi Gutiérrez, na que hai un dos pais da física cuántica, que é Erwin Schrödinger, e detrás vedes a Catedral de Santiago, porque realmente a ilustración está motivada non pola charla, sino por un artigo que se fixo no portal do Consello da Cultura, porque Schrödinger é posiblemente o primeiro premio Nobel que visitou Galicia. Eso é unha cousa que motivaba un pouco a charla, e despois veremos unha fotografía de Schrödinger nun sitio no que algúns de vós estivechedes, que é no Paraninfo da Facultade de Xeografía e Historia en Santiago. Entón, o dato histórico é que posiblemente o primeiro Nobel de calquera disciplina que visitou o noso país era Erwin Schrödinger. A miña charla vou na motivar utilizando a luz, non? A luz é un fenómeno que ten, como todos os demais fenómenos, ese elemento de física cuántica e de física clásica, e entón vamos a pensar un pouco sobre como vemos a luz, non? E como históricamente os seres humanos describimos a luz, non? Porque a ciencia vai diso, de decir, bueno, están pasando cousas alrededor de nós, pero como as entendemos? Que modelo lles poñemos? Non? Entón, o primeiro modelo que houve da luz ven dos gregos, non? E entón, este señor de aquí, que se chamaba Empedocles, dixo que todo está composto de 4 elementos, e entón, lume, aire, terra e auga, e claro, o máis lóxico para describir a luz parece que era o lume, non? Porque cando vemos lume, pois hai un montón de luz que se desprende, non? Entón, a cuestión é que pola noite non se vía, fixadevos como o modelo non funcionaba de todo ben, si realmente para ver o que estaba o noso ollo era emitindo lume, non? Algo así como Mazinger Z, os que xa somos un pouco vellos, Mazinger Z soanos, e os que sodes un pouco máis novos, ao mellor non vos soa tanto, non? Pero esencialmente, para Empedocles, nós veríamos como Mazinger Z, o sea, botando un rayo de luz. Pero claro, se pola noite non vemos, quero decir que os ollos non están emitindo tanta luz, non? Entón non lle funcionaba. Entonces, el modificou a súa idea e dixo, non, pois é que para ver o lume do ollo ten que interaccionar co lume do sol, non? Non había como agora a luz eléctrica, entón decía, bueno, pois aquí hai 2 lumes, a cousa xa se complicou un pouco. Despois, Euclides, que coñecemos polo teorema de que a suma dos catetos ao cadrado é igual á hipotenusa ao cuadrado, non? Escribiu un libro que se chamaba Óptica e estudiaba propiedades da luz. E cando falamos das propiedades da luz, unha primeira que se nos ocorre, non? É a da reflexión. Aquí temos, pois eso, a luz que vai a un espello e que reflicte, pois sabemos hoxe en día, o que se chama a lei de Snell ou a lei da reflexión, que cando facemos incidir luz nun espello, o ángulo de incidencia, o ángulo co que entra a luz, é o mismo que o ángulo de reflexión. Isto aplícase tamén, por exemplo, a unha pelota de baloncesto, non? Mais ou menos o ángulo de incidencia é igual ao ángulo de reflexión. E isto describiu uno, o primeiro que describiu, claro, sabía moito de ángulos, foi Euclides, non? E entón el xa puxo en cuestión que a vista sexa o resultado de un rayo que sai do ollo. Como podías ver as estrelas inmediatamente se abres os ollos, o que fai que vexas é o que che sai do ollo. Se a estrella está lonxe, para que chegue a acción do teu ollo a estrela que está moi lonxe, pois a cousa non funcionaba moi ben. E entón resolveuno facendo unha hipótese que hoxe sabemos que non é verdadeira, que a luz se propaga a velocidade infinita, non? Isto sería unha visión dun grego, como vería o grego, claro, emitindo a súa luz do seu ollo. Un romano, un pouco despois, Lucrecio, ocurriuselle outra idea que alguén recuperou máis tarde e que a verdade é que caeu bastante en desuso, e era que a luz e o calor están compostos de pequenos obxetos, de pequenas partículas, non? E, inda que a luz, as ideas de átomos xa naquel momento se entendían, se usaban para describir a materia, aquelo non tivo moito éxito. Inda que hoxe xa veredes que sí que ten o seu punto, Lucrecio, non? Que sí que non estaba mal de todo.
O primeiro que empezou a describir algunhas das cousas máis alado que era a reflexión da luz foi xa Descartes, xa nos metemos no segundo milenio, xa moitísimo máis moderno, e entón describiu efectos ondulatorios da luz como pode ser a refracción. Todos temos feito este experimento, non? De poñer unha palliña nun vaso de auga e ver que, como consecuencia, hoxe sabemos, do distinto índice de refracción da auga e do aire, a palliña parece que está como cortada, non? E iso é, Descartes foi o primeiro que o describiu, e entón postulou que a luz viaxa máis rápido nun medio máis denso que nun medio menos denso, iso é o que decía. Hoxe sabemos que é xusto ao revés, pero realmente tiña un punto de verdade Descartes. A luz viaxa a velocidades distintas en distintos medios. E despois xa chegou Newton. Entón, Newton realmente é o primeiro científico serio que fixo unha descripción da luz, e o seu paradigma mantívose prácticamente durante 200 anos. Non? E Newton recuperou aquela idea de Lucrecio de que a luz está feita de pequenas partículas. Pero como ao mellor xa vos estou aburrindo, vamos a facer un primeiro experimento pequeno, se cadra é o mellor ahora momento para cambiar a cámara aí, e vamos a ver un fenómeno da luz para demostrarvos que a luz en certas circunstancias é unha onda, e vamos a facer un fenómeno de reflexión. Teño dúas botellas, e este é un láser que se compra nos chinos. Bueno, compreino por internet porque penso que agora empezan a estar prohibidos, entón, porque poden ser perigosos. E este é dunha cor especial, é de cor violeta, vedelo aí, non? Porque nesta botella e nesta outra botella hai dous líquidos distintos. Un é auga e outro é un líquido que nos gusta tomar con xinebra, que é a tónica. Entón, vades a ver a diferencia entre un e outro, non? Este debe de ser a tónica. Fixadevos que cando a luz pasa a través da tónica, vese bastante máis claro, non? Estadelo vendo. E este, de aquí, debe ser a auga, que é moito menos interesante. O interesante, velo, eu penso que así. Vese moito menos, non? Sí, aí. Vese moito menos. Por que é iso? Iso é porque a tónica ten un elemento que se chama quinina, que é fluorescente. E cando pasa a luz é fluorescente a luz violeta. Entonces, cando pasa a luz violeta, vese moito máis. Entón, vamos a ver, bueno, xa bichedes aquí o fenómeno da refracción que describiu Descartes, non? E o fenómeno da reflexión, non? Estades vendo que unha parte da luz se reflicte e outra parte se está, en principio, refractando. Voume axudar agora dun pouco de fume. Teño unha máquina de fume. A ver se isto sae ben. A máquina vai funcionar mellor despois. Quedousenos en fume. Tiña que ter aquí unha luz verde. A ver se vamos a ter un fracaso total. Non nesta parte, que non é moi importante. Aí está, aí está. Porque o fume, perdón os que estades nas primeiras filas, é fume de discoteca, non vai morrer, non? Pero, en principio, o fume debería permitir ver, vamos, si, así alguén lle pode dar aí o fume, pois xa vedes que aquí somos, vamos poñelo un pouco máis aquí, debería de verse a luz que, en principio, se reflicte para arriba, non? Védela para arriba, non? Ben, se vou inclinando, a cantidad de luz que en principio se reflicte, que sae da botella, así, vamos a facelo así, deberá ser cada vez menos hasta que se dá un fenómeno que se chama a reflexión total. É dicir que a luz, estou me tapando eu a min mesmo, a luz, cando o ángulo é bastante grande, reflexase totalmente. Non hai refracción, a luz non sae para arriba. Bueno, estas baterías, pois xa estamos todos afumados como os chourizos, non? Bueno, vese, non? Vedes que é como se rebotara. Bueno, é posible que é a primeira vez que virades o fenómeno da reflexión total. Se alguén o vira antes, en directo. Isto debería de poder verse, por exemplo, nos institutos, porque realmente facer este tipo de
de experimentos demostra esencialmente as leis da refracción e da reflexión a nivel básico, que é algo que se estudia nos institutos. Entón, sería interesante. Hai un programa que está facendo a facultade, aquí algunha das facultades de Lugo, que fai o Xuveciencia, e ademais teñen agora un kit co que se poden facer este tipo de cousas, que está moi interesante. Os profesores de instituto que estedes interesados, podedes poñervos en contacto con eles, quen queira despois ao final podedes falar comigo. Non teño comisión, todo gratis. Bueno, entón xa vimos que a luz ten fenómenos ondulatorios, non? Vimos reflexión e refracción. Podemos volver, si cadra, ás transparencias e imos ir avanzando, porque Newton, que vos decía, este é un retrato del, a finais do século XVII postulou que a luz, que viaxa en liña recta, está feita outra vez de partículas. Recuperou a idea de Lucrecio de que a luz está feita de partículas e publicou un libro sobre iso que se chama Optics. El, a esas alturas, xa era o físico máis importante da historia, posiblemente siga sendo, discutindo con Einstein, non? E entón a súa reputación era tan importante que ninguén discutiu esa hipótese. Se o di Newton, pois a cousa vai a misa e entón a luz está feita de partículas e iso pode explicar a reflexión, non? Inda que hai fenómenos que vamos a ver que non se podían explicar, non? Despois sabedes que Newton, como adquiriu esa potencia política, foi nomeado xefe da Casa da Moeda en Londres, e parece ser que matou a uns cantos, pero bueno. En fin, que é unha partícula? Que é unha partícula? Unha partícula é un fragmento de materia. A materia, esencialmente, caracterízase pois porque ocupa un volume finito, incluso pode ser tan pequeno como un punto, e despois, sobre todo, por outro elemento que ten masa, non? Nós estamos compostos de materia e entonces temos masa. Entón, cando detectamos unha partícula, se a materia está feita de partículas, pois esencialmente como cando vamos ás feiras e tiramos balines, non? Si teño unha partícula que a tiro contra unha diana, pois a miña partícula, pum, fai un buratiño, non? Entonces, eso sería unha partícula. En contraposición ás partículas, hai outros fenómenos físicos que acabamos de ver, que se manifestan en cousas como a reflexión e a refracción, que son as ondas, non? As ondas transmiten enerxía e a través, por exemplo, da vibración dun medio. Naquela época, na época do século XVII e XVIII, entendíase que era necesario un medio para transmitir unha onda. As ondas que o mellor estamos máis familiarizados son posiblemente as ondas de auga, non? Ondiñas veñen, os galegos sobre todo, non? Ondiñas veñen e van, entón todas esas ondas están transmitindo pois materia, que é auga, non? Entón, pero hai outra onda, por exemplo, a que estamos usando aquí agora, para comunicarnos. A onda do aire, a presión do aire, é unha onda que fai que poidamos falar. Se non houbera aire nesta sala, non estaríades escoitando nada das tonterías que estou dicindo, non? Son un pouco distintas porque a onda do mar é unha onda transversa, é dicir, móvese nunha dirección, pero a materia vibra na dirección perpendicular á dirección de moverse, mentras que a onda do aire, a onda do sonido, é longitudinal. Está vibrando o aire na dirección no que se propaga. É como se tedes un tubo, podedes golpealo de arriba ou na mesa, unha onda, ando con un valgo, onda transversa, onda longitudinal. A onda móvese nese sentido. Ben, a luz ten fenómenos de onda que a teoría de Newton non pode explicar, non? Unha delas pode ser, xa vimos dúas que eran a refracción e a reflexión, e a difracción. Cando pasamos luz, isto é unha agulla, e isto é como vemos unha agulla a través dun microscopio que está sendo iluminada. E vedes que hai zonas de sombra e hai zonas de luz. Iso é o que se chama difracción. Vemos difracción día a día en fenómenos como a sombra, non? A miña sombra, que raro, é que ven por detrás, non é un proxector. Bueno, a sombra duns soportais,
o feito de que as sombras non son moi definidas, estou vendo aquí a sombra da cabeza desta persoa, indica un fenómeno ondulatorio, que a luz non é unha partícula, en principio, que ten fenómenos de onda. Entonces, os bordes das sombras non son definidos precisamente porque a luz é unha onda. Unha onda é unha estrutura periódica que vai e que ven. Ten unhos máximos e unhos mínimos, unhas crestas e unhos vales e, en principio, repítese polo menos durante unha zona do espacio. Bueno, aquí tedes a onda e os efectos das ondas maniféstanse sobre todo, por eso ás veces podíamos confundir, e Newton confundiu as ondas e as partículas, só cando os obstáculos cos que se atopa a nosa onda son do tamaño da lonxitude da onda. É dicir, se eu teño un buratiño que é máis ou menos do tamaño da distancia entre dúas crestas, entón sí que teño un fenómeno de difracción, que era o que pasaba ali. Se o meu burato é moi grande, entón a onda pasa, e se estou aquí máis ben no centro, non noto moitas cousas, non houbo o gran fenómeno. Só aquí nos bordes, onde podemos decir que hai unhas distancias pequeniñas, pois aí sí que se nota. Pero entón, fixadevos que para percibir unha onda, temos que traballar con distancias que son máis ou menos do tamaño da lonxitude da onda. Un dos fenómenos máis característicos da onda, vimos xa 4, é a interferencia. E isto a nós soanos, cando estamos oindo a radio e de repente ven outra emisora, hai interferencias, non? É que ven unha segunda onda e as dúas ondas mesturan unha ca outra. O caso máis interesante é cando as dúas ondas son iguais ou moi parecidas e aí é cando se produce un fenómeno de interferencia con un patrón de interferencia. Entón, vedes, aquí teño dúas ondas, son máis ou menos iguais, e onde se están mezclando, resulta que hai zonas de ondas que son máis oscuras e zonas que son máis claras dependendo da posición. O sea, non se suman en todos os sitios as ondas, sino que hai sitios onde se suman e sitios onde se restan, dependendo da posición. Aquí hai un pequeno vídeo que vou poñer, inda que eu creo que o fenómeno da interferencia, o máis interesante, ímolo facer en directo dentro dun pouco, vámoslo acelerar, está tomado da internet, desa páxina. Entonces, teño unha primeira onda e despois poño unha segunda onda. As dúas ondas teñen que ser coherentes, é dicir, teñen que vibrar acompasadamente para que a interferencia se poña de manifesto. Senón o que pasa é que empezamos a ter como ruído. Entón, cando nós temos interferencia na radio, son dúas fontes de onda que non son coherentes e por eso non oímos nada. Sin embargo, se as dúas ondas son coherentes, é dicir, están acompasadas e van funcionando ao mesmo tempo, resulta que cando se suman, vemos zonas onde hai oscuridade e zonas onde a onda se sumou e se multiplicou por 2. Vamos ver eso e agora vamos facer a que posiblemente sexa a demostración máis grande do experimento bueno, da miña charla. Imos facer iso aquí con un elemento que é un segundo láser chinés, un segundo láser que comprei nun portal de chineses. Este é máis potente, é verde, e xa se vai a ver que é bastante máis forte. Este debe ser dos que usan os que van a molestar a Cristiano Ronaldo ou a Messi aos partidos e o tiran no ollo, non? Porque este é realmente un láser que pode ser perigoso incluso. Ou hai xente que usa incluso para molestar aos pilotos dos avións nos aeroportos, non quero dar malas ideas. E o segundo elemento que imos a usar é un cacho que parece de plástico, común e corrente, é un plástico que temos todos na casa nos novos ordenadores de LCD. O sea, este é un plástico, alguén rompeuse o ordenador e entón un amigo meu que se chama Moisés, que é un campeón porque é o que me dá moitas das ideas que fago nas charlas, pois deume estes 2 cachos. Díxome que probara con outros, pero que este salira especialmente bo. Entón, non o vendo. E entón, bueno, pois o plástico ten unha estrutura de grella, é unha estrutura como das fendas de aí, e vamos a facer incidir o noso láser sobre o noso plástico. Pero para que se vexa en 3 dimensións, vamos a intentar facer moito máis fume que antes. A ver se me axuda Alexandre. Entonces, ti daslle fume
Sí, eu voume poñer na silla, para que o vexan desde atrás tamén. Vámoslo facer de arriba para baixo. Upa. Espera, poñeme aquí mellor. Póñeme de pé, a ver se pode ser. Estamos? A ver se o vemos. Bueno, primeiro, o fume vai vos axudar a ver o láser. Védelo, non? Perdón os que estades aí. Bueno, vou meter entón agora o meu plastiquiño. Vámoslo baixar para que... Que vos parece? Que vedes? Bueno, pois aí está vendo un fenómeno de interferencia onde, esencialmente, o meu láser hai unha parte que se está reflexando, vede lo que está volvendo para arriba, non? Pero a parte de abaixo, fixadevos, parece como unha arpa, non? Está vendo aí un montón de máximos e mínimos. Bueno, pois iso é o que acabamos de demostrar, perdón, os que estades aquí, xa está tocando un montón de fume, entendo que é inerte. Acabamos de demostrar que a onda, polo menos en certos contextos, funciona, perdón, a luz funciona como unha onda, non? Acabamos de facer interferencia, mogollón de interferencia cunha onda. Non sei se siga. Bueno, se cruzamos dous destes, pois claro, a interferencia incluso pode ser máis chula, non? Porque fixadevos que o patrón acabouse o fume, non, ten que haber, porque hai mogollón. O que pasa é que se enfría. Bueno, védelo, vámoslo facer contra a parede. Estades? Ah, perdón, mellor nesta parede, que así son máis famoso. Estades? Aí vai. Bueno, vedes que o patrón, ao ter cruzadas as dúas, non? Pois aparecen aí, pois hai interferencia porque teño cruzadas dúas grellas, non? Fixadevos, bueno, é espectacular, material que debe valer 5 euros. Ahora vamos a ver que nós non somos os primeiros en facer este experimento. Se queredes pasamos outra vez ás transparencias. E que realmente houbo quen nos precedeu. O primeiro que puxo en cuestión a teoría de Newton de que as luces estaba feita por partículas foi este físico holandés que se chamaba Huygens. É difícil de pronunciar, e el propuña que a luz estaba emitida en todas as direccións nun medio luminoso que se chamaba éter, e que estaba formada por ondiñas que se sumaban. Non se atreveu moito a dicir que o de Newton estaba mal, e entón, en vez de partículas, dixo que as súas partículas eran como ondiñas. Pero acabamos de facer un experimento, e a primeira persoa que o fixo en 1801. Chamábase Thomas Young, era un físico inglés, e fixo con candeas, con velas, e con un papeliño no que cortou dúas fendiñas. As fendas tiñan que estar pois a distancias moi pequenas. Bueno, acabamos de facelo cun láser que ten como, non sei se 5 milivatios. O sea, se o pobre de Thomas Young tivese este material, pois sería feliz. El debeu pasar as noites ali intentando ver patrón de interferencia de máximos e mínimos na luz, pois deixándose as pupilas. Non debía de ver prácticamente nada. Imaginadevos facer isto cunha vela. É dicir, o avance tecnolóxico permite facer experimentos super fácil e ver todo ese abanico de máximos e mínimos da luz. O pobre de Thomas Young pois non debeu de ver moito. Pero el probou, facendo este experimento, inequívocamente que a luz era unha onda. Mais ou menos, bueno, este vámoslo pasar rápido porque o que vía era esencialmente isto. O que acabamos de ver agora nós na luz verde, franxas negras máis luminosas, aquí está feito o experimento con luz vermella, pois eso que se ve cando temos luz que atravesa pois dúas fendiñas. En vez de usar este cacho de plástico, funciona mellor co plástico, de Moisés. Si queredes facelo en casa e tedes un CD vello e o pelades, os que teñades espírito científico, quitadeslle a parte dourada ao CD, rascando como poidades, pois tamén vos debería de funcionar. O sea, podedes ter, se tedes un láser, un punteiriño láser e un CD, peládelo e facedes o experimento de Young na casa, os que queirades despois disto. Bueno, o que formalizou despois que a luz era unha onda foi este físico escocés, Maxwell. Esta é unha foto familiar, fixadevos xa había fotos, non é como Newton.
Fixos unha foto co can, fíxome moita gracia, non? O can, a verdad que ten pinta de escocés tamén. Aquí o tedes. Ui, isto hoxe casi vámonos pasar a noso amigo verde, porque o can aquí está, non? E a muller fixo foto familiar e ele é o responsable a través destas ecuacións posiblemente da primeira revolución tecnolóxica. A ciencia vai primeiro e a tecnoloxía vai despois. As ecuacións de Maxwell e as ecuacións de Faraday, porque as 4 ecuacións xa existían separadamente, Maxwell só modificou unha das 4, son as que regulan, as que nos permiten controlar a electricidade e o magnetismo. E hoxe en día, sin electricidade e sin magnetismo, esencialmente a sociedade tecnolóxica na que vivimos non podería existir. Non habería lavadora, por exemplo, non habería lavaplatos, estou falando dos meus electrodomésticos favoritos, entón, estas son as ecuacións que rixen o funcionamento dunha lavadora, do motor eléctrico, por exemplo. Entón, que vexades que o feito de que Maxwell, a finais do século XIX, descubrira a electricidade e que a revolución tecnolóxica sucedese no século XX non é casual. Foi primeiro isto e despois o demais. Tamén ca termodinámica, e o motor de vapor, e despois o motor de combustión, pero cousas así, non? Bueno, entón, toda esta xente contradecindo a Newton, dicindo que a luz é unha onda, e resulta que a finais do século XIX, pouco despois de Maxwell, Robert Hertz, que penso que é un precursor do que fixo despois as baterías, observou que cando un ilumina certo tipo de materiais, cando un bota luz en certo tipo de materiais, emítese o que é a primeira partícula que coñecemos. A física de partículas, usa un físico de partículas, empezou en 1898. Só uns anos despois de que Robert Hertz observara este efecto. Nese momento, para él, o que estaba emitíndose aquí era unha certa electricidade, pero non sabía que había partículas, as partículas, os electróns, que son as que carrexan a electricidade, descubriunos Thomson, un físico inglés, uns aniños despois, non? Entón, a primeira partícula que coñecemos é o electrón, pero é certo que había fenómenos que implicaban electróns como a corrente eléctrica que xa se observaban. Entón, uns anos antes de descubrir o primeiro electrón, Robert Hertz xa observou que se botábamos luz nun material salía en electróns. Isto é a base do efecto fotoeléctrico que nós coñecémolo sobre todo cando entramos no garaxe, non, para que non se peche a porta, hai ali unha célula fotoeléctrica e entonces é que hai luz que está emitindo electróns creando unha corrente eléctrica. Si pasamos e se corta a luz, entón para esa corrente eléctrica entón non hai electricidade e a porta non se pecha, non? Entón, este é o primeiro fenómeno de que, dependendo da longitude de onda desta luz, había ou non había electróns. Entón, era unha cousa un pouco particular. Bueno, pois este efecto fotoeléctrico, a verdad que esta charla está moi ben porque implica aos dous físicos máis grandes da historia, non? Explicouno este señor, Albert Einstein, dicindo que a luz estaba composta por partículas. Fixadevos que isto foi unha especie de loita, non? Durante 200 anos, uns decían partículas, outros decían ondas. Naquel momento xa se estaba empezando a desenvolver a física cuántica, a antigua física cuántica, e había un físico alemán que se chamaba Max Planck, que xa decidira que en certos contextos a enerxía só se emitía en paquetes de enerxía. Bueno, pois Einstein dixo, pois a luz pode estar formada por esos paquetes de enerxía. E a enerxía de cada paquete de luz é proporcional á súa frecuencia e a constante proporcionalidade é unha constante que se chama a constante de Planck. É dicir, a luz era unha onda, pero de vez en cando incidía sobre a materia, arrancaba electróns e aí comportábase como unha partícula e plaf. A enerxía desa partícula estaba dada por unha constante nova que ademais xa non tiña nada que ver ca física clásica, ca física de Newton, e que era esencialmente o produto desa constante pola frecuencia
que é o número de veces que a luz vibra por segundo, non? O que pasa é que esta constante é unha constante moi pequeniña e entonces a escala macroscópica, a nosa escala, a escala dos corpos humanos, pois non se manifesta. Unha cousa, vamos a ver, así un pequeno inciso, como a enerxía eléctrica e os electróns existen tamén, e vámoslo ver un experimento máis ben clásico. Aquí non se vai manifestar nada cuántico, pero vamos a ver como a enerxía eléctrica é bastante potente e como os electróns existen, vamos a descubrir os electróns. Este é un xoguete científico que podes atopar por internet que esencialmente consiste nunha cousa que se chama un xerador de Van der Graaf. Hai unha correíña aquí que está rascando nunha especie de peine e ao darlle a un botón, pois crea carga eléctrica. E entón, vades a ver, vou a cargar este papel. Vou no cargar e entón, bueno, unha vez que xa está cargado, xa non fai falta cargalo máis veces, e entón podedes ver como os electróns que creo na variña son máis potentes que a gravedade, son capaces de manter en vilo, bueno, pégase porque está cargado, non? Agora ten un montón de electricidade estática, pero bueno, entonces, se o cargo máis, pois voa máis. Bueno, isto é a demostración da existencia de electróns aquí en vivo e en directo e de carga eléctrica. Vamos a descargar. E, bueno, que vexades que os electróns existen e, ademais, teñen carga eléctrica. E despois que a forza eléctrica é máis potente, máis enerxética que a gravidade, porque para caer este cachiño de metal necesita a atracción de todo o planeta Terra. E fronte a iso, uns poucos electróns na punta desta variña son capaces de facer levitar este corpo, non? Moi ben, volvemos con este pequeno intermedio, que eu creo que sempre axuda a levar a charla. Estades vos aburrindo? Non? Vale. A Einstein. Ben, pequena anécdota histórica que tomei do portal Galicia Ciencia. Einstein estivo en Galicia. O que pasa é que el iba a un viaxe científico a Argentina e parou no porto de Vigo, viña nun barco como este, en Bilbao, que o barco iba facendo escalas, porque claro, cando fas unha viaxe en barco non podes estar no barco ali un mogollón de tempo, en Bilbao, como xa era unha celebridade, recibiron a comitiva oficial co cónsul alemán en Bilbao, pero en Vigo pasou inadvertido. Espero que isto non volvese a pasar, se Einstein volvese, pero bueno, escribiu nas súas memorias, no seu diario, pois que lle gustou moito a paisaxe. Non está claro se chegou a desembarcar ou se simplemente se quedou no barco durante os 2 días ou un par de días que estivo o barco atracado en Vigo, pero, bueno, esta é constancia de que Einstein pasou por Vigo. Bueno, e aquí vamos por fin co meollo da cuestión. Como explica a física cuántica a luz e despois vamos a ver que tamén a materia. Nin onda nin partícula. Nin onda nin partícula. Un pouco das dúas cousas. Cando temos moita luz, temos moitos fotóns, moitas partículas de luz, como as que postulou Einstein, resulta que sí que vemos franxas definidas onde a luz se comporta claramente só como unha onda. Pero esa onda é o resultado de sumar moitas partículas. Entón, se repetísemos o experimento de Young facendo que só de cada vez se emitise unha partícula de luz, e iso é capaz de facelo, somos capaces de facelo, o que vai sucedendo co noso electrón, cos nosos fotóns, as nosas partículas de luz, é que se temos unha pantalliña, cada un deles vaise depositando, ploc, como unha partícula, como aquela partícula que iba a diana, non? Como aqueles balíns que chegaban a nosa diana e van marcando, pum, un punto, outro punto. E según se van acumulando, e aquí onde ven o maravilloso da xogada, non van facendo como se fosen só partículas, porque se só fosen partículas, isto é, acordadvos que temos un experimento no que hai 2 fendiñas, se só fosen partículas, realmente irían só diante desas fendas. Eu fago analoxía con un gorila que dispara, unha metralleta,
e despois temos a nosa pantalla cas nosas dúas fendas, entón as balas só pasan pola fenda. Entón, detrás, na nosa diana, só vai haber pois restos ou pegadas das balas detrás da fenda. Pero non, os electróns van formando, pouco a pouco, un por un, franxas, como se fosen ondas, hasta formar, pois eso, o que chamábamos un patrón de interferencia, como se fose unha onda. Pero forono facendo un por un, partícula a partícula, de tal maneira que combinan, dun lado, o comportamento de onda e o comportamento de partícula. E iso é algo que a física de Newton, a física clásica, ou o magnetismo, perdón, a física de tampouco a física de Maxwell, non podían describir, non? Os fotóns, perdón, ainda estamos ca luz, despois vamos ver que os electróns tamén van facer o mesmo. Este señor chámase Louis de Broglie, chamábase, morreu. Louis de Broglie foi moi ousado, era dunha familia noble parisina, e el, inda que a súa familia estaba esencialmente eran diplomáticos, e o seu pai decíalle, estudia Dereito, un pouco como fan todos os pais. Tú estudia Dereito, que tens que facer unha carreira boa. Resulta que el foi chamado a filas na Primeira Guerra Mundial e traballou no telégrafo, e quedou prendado da ciencia. E entón decidiu abandonar, para disgusto do seu pai, a carreira diplomática de Dereito e dedicarse a estudiar física na Sorbona. Bueno, tanto lle gustou que decidiu facer un doutoramento. E no doutoramento, Louis de Broglie decidiu facer unha hipótese moi ousada, que é que as partículas tamén funcionan como ondas. Hasta ahora fora Einstein que dixera as ondas funcionan como partículas, pero veu este, excéntrico señor, e decidiu que as partículas tamén funcionan como ondas. E a lonxitude de onda da nosa partícula iba a ser inversamente proporcional á velocidade. Canta máis velocidade, menos lonxitude de onda, canto menos velocidade, máis lonxitude de onda, canta máis velocidade, menos lonxitude de onda. Bueno, a hipótese era tan tola que o Tribunal de Tese, cando presentou a súa tese, o Tribunal de Tese, que estaba composto de moi bons físicos como este Paul Langevin, que foi amante de Madame Curie, cando Madame Curie xa era viúda, todo moi respetuoso, resulta que dixo, bueno, isto nos aquí non podemos xulgalo. Isto era o verán de 1924, e entón, na defensa da súa tese, isto non foi como a da Cifuentes, durou máis de 15 minutos, resulta que o tribunal dixo, bueno, isto nós non podemos saber se é unha tolura ou é unha xenialidade. Así que queda en suspenso isto e a ver que pasa. E entón Langevin, que estaba no comité, mandoulle unha copia da tese de Broglie a Albert Einstein, a única persoa que consideraron que fose capaz de xulgar aquela hipótese tan forte de que os electróns funcionaban tamén como ondas. Bueno, Einstein leu a tese e estimouna moi relevante. E decidiron entón darlle o doutoramento en novembro de 1924, bastante máis que os 15 minutos, non? Desde o verán hasta novembro estuvo 6 meses agardando de Broglie para ser doutor. Un par de anos despois, Davison e Germer, dous físicos americanos, probaban que o electrón presentaba patróns de difracción e patróns de interferencia e demostraban, polo tanto, que, efectivamente, o electrón, en según que circunstancias, comportábase como unha onda. E de Broglie recibiu o premio Nobel só 5 anos despois de defender a súa tese. Moi ben, último experimento, que penso. Imos demostrar aquí que o electrón funciona como unha onda. E vamos dar as gracias á Universidade de Santiago que nos presta este aparatiño que debe valer uns 15.000 euros e que como rompa, vanme romper a min a crisma, no que imos facer algo moi parecido ao que fixen co láser e co plastiquiño, pero vamos a demostrar que o que vai a sair de aquí non é luz, porque a luz non ten carga eléctrica. Entón, imos demostrar que non é luz. Entón, vou encender aquí
unha fonte de alta tensión, se non me dá agora a lumbalgia, e vamos a ver, entendo eu, de aquí está salindo un cañonazo de electróns, non pasa nada, os que estades aquí son inertes, e dan nunha pantalla na que se produce fluorescencia cando chegan os electróns. Entón, vades a ver sobre esa pantalla, cando isto suba de 3, e chegue máis ou menos a 5, como se vai formando un grupo, védelo? Que vedes? Anéis, non? Son máis ou menos como que pasaba antes, o que pasa que aquí é un pouquiño máis complicado porque aquí temos un cristaliño e entonces a interferencia prodúcese en todas as direccións e, polo tanto, por eso se están producindo, en vez de líneas, estánse producindo anéis. Como demostramos que estos anéis non os produce luz, senón que os producen partículas cargadas? Bueno, este cacharriño de aquí é un imán como o que podedes ter pois, nunha ferretería, e vámoslo quitar, a ver se non me rompe, e vamos a acercalo aos nosos electróns. E vamos ver que o imán fai, que vedes, non? O imán fai que as ondas se movan e, polo tanto, esas ondas non poden ser eléctricamente neutras, teñen que ter carga eléctrica. É dicir, o electrón, o señor de Broglie estaba no certo e as partículas, a partícula máis coñecida por nós, que é o electrón, é tamén, en según que contexto, unha onda, non? Bueno, unha pasada, a verdade. Bueno, pois aí o vedes. Conclusión, a materia, pois tamén funciona como unha onda, vamos a pechar isto, e, por tanto, de Broglie tiña razón, este é o experimento máis ou menos que fixeron Davison e Germer, pois un par de anos despois de que de Broglie fixese esa hipótese e que lle valeu o Nobel a de Broglie. De Broglie non fixo tampouco nada máis de relevante. Este é o resultado do experimento tamén con núcleos de helio. Os núcleos de helio son 4.000 veces máis pesados que o electrón. Acordadesvos que aquí na lonxitude de onda poñíamos a masa. Se poño aquí 4.000, quero dicir que a miña lonxitude de onda é enanísima, 4.000 veces máis pequena que a destas partículas que acabamos de ver. Bueno, pois aí hai uns físicos alemáns, que, por certo, outro día estiven vendo, e hai unha física galega que traballou con algún deles e que agora traballa en Estados Unidos. Este mundo é impresionante. E fixadevos como tamén se ven subidas e baixadas en núcleos de helio. Isto é xa non só é un electrón, é un núcleo. Os átomos non estamos feitos de átomos, os electróns orbitan alrededor dos núcleos e os núcleos son miles de veces máis pesados que os electróns. Quere dicir que a hipótese de Broglie non só se proba no electrón, que é unha partícula lixeira, aquí esta masa é pequena, entón a lonxitude de onda é grande, senón que os átomos tamén teñen lonxitude de onda. Bueno, isto é física cuántica un pouco antigua, e resulta que unha das persoas máis importantes en formalizar a física cuántica e facer unha física cuántica máis moderna e, sobre todo, cunha ferramenta que nos permitiu inventar cacharriños. Quen non ten hoxe un móvil? Bueno, pois isto funciona coa ecuación de Schrödinger. Foi Erwin Schrödinger. Schrödinger era un físico vienés, estudiara en Viena e doutorarase en Viena, era un físico local que xa cumpliron os cantos anos, 32, que noviño, e estaba un pouco agobiado, porque había físicos alemáns, moi particularmente un físico que se chamaba Werner Heisenberg, que tiñan menos anos que él, tiñan 26, 27 anos, e estabanlle comendo as papas. Estaban formulando a física cuántica e producindo resultados novos a toda velocidade. E el veía que se lle estaba pasando o arroz. Despois de estar traballando en Viena de profesor axudante, conseguiu unha plaza en Zúrich e empezou a traballar en física cuántica. El antes estaba se interesando pois en óptica e en outras cousas, non? E entón, en Zúrich hai dúas universidades, unha é o Politécnico e outra é a Universidade de Zúrich, e celebran, aínda hoxe, penso, seminarios conxuntos. E entón resulta que Schrödinger deu un seminario
sobre física cuántica, despois de empezar a traballar de física cuántica, e había un físico moi relevante na sala que se chamaba Peter Debye, e entón estaba ali Schrödinger falando de onda para arriba, onda para baixo, e entonces o físico este dixolle, bueno, pero vamos a ver, para traballar con ondas hai que ter unha ecuación de ondas. E entón Schrödinger quedou seco o comentario, tragou uno con patacas, e resulta que non puido contestar. Bueno, Schrödinger era moi promiscuo, tiña moitas novias. Estaba casado con cunha señora, pero resulta que non eran, el era moi liberal, e di que non eran sexualmente compatibles. Entón, cada un deles dedicouse a ter amantes por un lado e por outro. Schrödinger chegou a ter tres fillas, con tres mulleres distintas, e ningunha era a súa muller. E entón, esa fin de semana, despois de dar ese seminario, Schrödinger subiu aos Alpes suizos, a un sitio que se chama Arosa, con unha muller que non se sabe moi ben quen é, pero que non era a súa muller, e dedicouse a traballar nos ratos libres e postulou a súa famosa ecuación de Schrödinger. Esta ecuación de Schrödinger, que esencialmente ten unha cousa que se chama función de onda, que non se sabía moi ben o que era, nin o propio Schrödinger o sabía naquel momento, e que esencialmente é a que nos dá é a que nos permite traballar en física cuántica. E é unha ecuación de onda. E Schrödinger deu un segundo seminario e dixolle a Debye, querías unha ecuación de onda? Pois xa a teño. E aquí está. Bueno, non vamos a deternos moito nesto, porque pode aburrir moito. Esencialmente, a ecuación de onda pois danos, resólvese como se fose a ecuación de vibración dunha corda, sobre todo se estamos en espacios reducidos. Vamos a ver, por exemplo, que unha vibración dunha corda solo nos dá unhas certas posibilidades. Por exemplo, quen toca a guitarra? Creo que Martín, en algún momento tocou a guitarra, está por aí. Isto é un xenerador de ondas nunha corda, e vamos a ver os modos de vibración dunha corda, que é o que estudian os estudiantes de física en segundo, e despois, cando chegan a terceiro, pois hai a analoxía ca física cuántica, non? Entón, dependendo de como vibremos a onda, este sería o primeiro modo, non ten ningún nodo, só ten nos extremos. Segundo modo, ten un nodo aquí no centro, que é un punto no que non se move. O terceiro ten 2 puntos estáticos. E despois vamos vendo 4 puntos estáticos, 4 nodos, que se chama, etcétera, etcétera. Bueno, pois, así é como se comporta un electrón pechado en unha caixiña. A súa probabilidade, a probabilidade de atopar un electrón nunha caixiña, depende, a través da ecuación de Schrödinger, como os modos dunha corda, e só podemos atopala en certos estados particulares. E iso é o que nos dá a física cuántica. Só podemos atopar un electrón nun certo estado de vibración que ademais ten unha correspondente enerxía. Posteriormente, un físico que chama Max Born decidiu que a función de onda é a probabilidade de atopar unha partícula nun lugar. E entón, bueno, un pode decir, vale, esta probabilidade de atopar unha partícula nun lugar, que sucede? Realmente a partícula estaba aí, non estaba aí? Entonces, o cuadrado da función danos que probabilidade teño de atopar a partícula nun lugar. O propio Schrödinger resolveu a ecuación de onda para o átomo de hidróxeno e atopou que a enerxía do átomo de hidróxeno correspóndese cas enerxías que realmente vemos no átomo de hidróxeno, e dixo, anda, pois que ben axusta cos datos experimentais. E, polo tanto, este é o primeiro átomo que entendimos os humanos, e despois, posteriormente, o método que usou Schrödinger aplicouse a todos os átomos e a través dun método que se chama Hartree-Fock, ou Hartree-Slater-Fock, e hoxe en día iso permitiu avanzar un montón na química. A química moderna ten unha parte de química física que esencialmente está baseada na ecuación de Schrödinger. Esta sería a forma dun átomo por onde circula un electrón en un átomo dependendo da súa enerxía. Entonces, no estado de máis baixa enerxía, pois estaría formando como unha bolita. O primeiro estado excitado serían así como uns lóbulos. Isto é a solución da ecuación de probabilidade de Schrödinger. Entón, como vamos de tempo? Porque se xa se alarga moito,
acabamos dentro de pouquiño, para non facelo... Canto máis ou menos ten que durar? Unha hora, non? Sí. Entramos nun territorio un pouco máis complicado, que é como entendían a física cuántica, non? Isto da probabilidade, que quería decir? Bueno, hai tres tipos de visións: a realista, a ortodoxa e a agnóstica. Para algúns físicos, os físicos capitaneados por Niels Bohr, un físico danés, por Werner Heisenberg, que falábamos antes, que despois xogou un papel na posibilidade de que os nazis fixeran unha bomba atómica, por Max Born, esencialmente decían, bueno, todo o que sabemos do electrón está na función de onda. E hai unha probabilidade, hai como unha nube, os electróns non son partículas que están nun sitio, sino que están deslocalizados por aí. Había outros físicos que decidían que esa visión non era verdadeira. Entre eles estaba o propio Schrödinger. Schrödinger decía, non é posible que o mundo este gobernado por unha onda de probabilidade. O sea, o electrón ten que existir, o que pasa que non sabemos unha teoría máis profunda que nos permita decir onde está. Entón, esta teoría que fixen eu está guai, pero hai outra mellor. A verdad que era bastante modesto Schrödinger. A Schrödinger acompañaba Einstein nesa visión. Einstein tamén creía que a teoría cuántica non era verdadeiramente real e por eso dixo a súa famosa frase o vello home non xoga os dados, non? Porque si todo é probabilístico, entonces non podemos saber exactamente nunca se un electrón está nunha posición. Despois hai algúns físicos que din, bueno, eu isto non me importa, paso de todo. Entón, a gran guerra estaba entre estas dúas posicións. Esa gran guerra, na que Schrödinger tomou postura contra a súa propia teoría, deu lugar ao paradoxo do gato de Schrödinger, que é moi famoso. Eu teño un vídeo en YouTube que fixen con un xornalista e ten 250.000 visións. Eu nunca tan... Bueno, xo estou moi contento, moi orgulloso de estar aquí, de que me esteades vendo todos, pero que un vídeo de YouTube teu teña 250.000 visións, bueno, só salgo nun fragmentiño, non? Pero Schrödinger, para combatir a súa propia probabilidade, a súa propia teoría, dixo, a miña teoría pode ser absurda, porque imaginadevos que temos un gato nunha caixa. Aquí hai un dispositivo no que hai un martelo acoplado a unha fonte radiactiva cunha función de onda que dá un 50% de probabilidade de desintegrarse ou un 50% de non desintegrarse. Se a función de onda fai que se desintegre a partícula, entón o martelo cai sobre unha botella de ácido cianhídrico e o gato morre. E se non, non pasa nada e o gato non morre. Polo tanto, o gato, mentres non miramos na caixa, está nun estado entre vivo e morto. Non está nin vivo nin morto. E o propio Schrödinger decía, eso é absurdo, o gato ou está vivo ou está morto, non pode estar na mitad das cousas, non? Bueno, a realidade é que a visión agnóstica, perdón, a visión ortodoxa, a visión de Niels Bohr, impúxose tamén experimentalmente. É certo que aquí o paradoxo do gato de Schrödinger sucede que aquí temos este contador que está exercendo como experimentador e o efecto do experimentador ten moita importancia na física cuántica. Non o vamos a explicar porque vamos regulín de tempo, pero se temos algo que está observando, a física cuántica estropéase, xa non funciona. E, polo tanto, o gato, o pobriño, ou está morto ou está vivo, pero non vai a estar nunha nube de probabilidade entre vivo ou morto. Este Schrödinger, vamos a ir acabando xa, tiña unha parte un pouco máis larga, pero penso que é mellor acabalo xa aquí. Este Schrödinger en Santiago, no Paraninfo da Facultade de Xeografía e Historia. E os que vos fixedes, aquí, esta é unha caixa de gaseosas Feijó, onde vemos a Cruz de Santiago do revés, non sei se a vedes, posiblemente, a ver, a foto estaba documentada e xa se sabía que era en Santiago, a presenza de Schrödinger en Santiago foi un pouco casual. Schrödinger fora a Universidade de Bran que se fai en Santander, na Menéndez Pelayo, con un físico canario que se chamaba Blas Cabrera, que foi un gran físico que tuvo que emigrar pola Guerra Civil a México, foi recibido
en México, despois desenvolveu ali a súa carreira, e é o único físico que realmente estaba na elite europea, un único físico español que estaba na elite europea nos anos 20. E, de feito, hai unha foto del nos famosos congresos de Solvay, onde estaban, son os congresos que só vas por invitación, e habían de 35 invitados, 25 eran premios Nobel, os físicos máis coñecidos do mundo, non? E entón, Schrödinger, que era un festas, díxolle Blas Cabrera, mira, ahora hai o Congreso das Ciencias en Santiago, voume a Santiago. E díxolle, ti que fas? Pois vou contigo. Entón foi o Schrödinger, achegouse a Santiago e deu unha charla sobre física cuántica, fixadevos aí está a constante de Planck, a frecuencia, e saliu na prensa, incluso a Voz de Galicia, poñía algo así como el reputado físico Schrödinger, tiña unha errata, dio unha charla sobre la física cuántica e tal. Bueno, pois este Schrödinger en Santiago, onde posiblemente nese congreso, que era o Congreso das Artes e das Ciencias, posiblemente escoitara, que tamén participou, a Faustino Santalices tocando a gaita nese mesmo congreso. E eu creo que imos deixar aquí para que haxa un pouco máis de preguntas, despois, se queredes, espero que vos gustara, e entón creo que tiña como música final a Faustino Santalices tocando, non sei se... Un día din esta charla nun instituto e ninguén coñecía a Faustino Santalices, non? Tocando a zanfoña, o famoso Lonxe da Terriña, que non creo que fose o que escoitase Schrödinger, pero que foi algo que aconteceu nese mesmo congreso. Bueno, e hasta aquí está un pouco todo.